Estamos aquí para celebrar esta data tan sinalada para a nosa cultura como é o Día das Letras Galegas, rendindo así unha homenaxe á nosa lingua. Imos recordar brevemente a historia desta celebración. Hai xa 51 anos que un día, 20 de marzo de 1963, tres membros da Real Academia Galega, Miguel Gómez Román, Xesús Ferro Couselo e Francisco Fernández del Riego, presentaron naquela institución unha proposta histórica que se declarara o 17 de maio de cada ano Día das Letras Galegas. En primeiro lugar, vamos a jugar un grupo de vellos mariñeiros que hai unha tradición... perdón, de maiores, de chavaliños. Hai unha tradición de cantar nos portos mariñeiros, non somente en Cereiros, que sirve de vínculo, de unión a xente que traballa. Así empezou a música que son os outros modernos, empezou nos campos de tabaco, de algodón, cantando cancións de esperanza, de ánimo, de liberación. Empezou sendo que se tomou gospel, logo pasou a ser rhythm and blues, rockabilly, rock and roll e música pop que ustedes ahora, todo nace do traballo, sirve de unión para elas. Por das faenas a bordo, no barco, xúntanse nos bares, aí non xe se fai, porque non España moito, os bares a veces cantan os rapacinos, logo. E vamos cantar agora, somos, mira, Dani Casete, que os dirixe, que ten aquí ademais a dous netos, que se chama Nico e Anxo, Tono, todos son vecinos nosos, de Cereiro e de Viveiro. Ten dous sobreiros aquí. Paco, Antón, que estivo aquí tamén, no coro tamén cantando unha filla, e tuvo alumnos aquí, verdad? Alumnas, dúas. Flecha, chamalle Flecha del Cume, de apodo, a súa neta é Mar, porque de pequeno era o máis veloz de Cereiro, corría moito. E dicía, como faz para ganar? Pois unha flecha, é que dou, verdad? Che, que tuvo aquí as fillas e tamén aos netos, Pedro Chao Ramos e foi aí dous outros cursos aquí. O Chilico, José Luis, que ten aquí a Alejandro, que está en primeiro, verdad? Ao seu neto Alejandro. Xuxo, que ten aí o seu fillo, tuvo aquí os fillos que ten todos. Casi todos eles estudiaron no colexo Pedro Salatas, como a vosotros, ou no colexo Velho do Baixo. Brexas, mariñeiro, que era moi famoso, porque xogou moi ben ao fútbol. Era o primeiro xogador que había para armar. O mariñeiro, hai que escoitar, poñer atención como canta. Sigue, Batista, era un xogador, era un gran cantautor. O sea, tamén cantaba, cantautor, se dixe escoitar. Como a Messi non cobraba. E todo Villarmea, que ten aquí as súas netas, Candela e Ainhoa. O señor Xuxo, que ten aquí a Pedro, máis a sobrinha Nieves, anda por aí Nieves, verdad que teu tío? E temos a Carrillo, que tamén é o padriño de Óscar, o vai en cuarto. E temos os que foi os Salatas, como a vosotros, que está aquí con o seu pai. Deixemos a con eles, pero recordar que importante é que cartelen xuntos, verdad, os seres humanos, que se uniron todos polo traballo, recordade. É o vínculo, é a unión que teñen, verdad? Vamos, darles un aplauso, senón que non. De mariga ausenteime, moi lonxe fun a vivir. De mariga ausenteime, moi lonxe fun a vivir. Pasei a
vida llorando, suspirando, Mari, por ti. Viña nai, viña nai, viña, como viña nai ninguna. Que me mando a cariña, coa calorciña da súa. Eu tamén choro, eu tamén choro, cando non me alumean meu ben. Esos teus ollos, esos teus ollos, esos teus ollos, cando non me alumean meu ben. Eu tamén choro, ai amor, amor, ai amor, amor, quen cho dixo aquí, que a flor do toxo era o alecrín, alecrín dourado, que nace no monte. Sin comer e sin beber, toda llena de frío, toda llena de frío, toda llena de dolor. Vela y vai, vela y vai, por los ríos ya pasó. Amoriños, collina, veïña do mar, amoriños, collina, no os puedo olvidar, no os puedo olvidar. Amoriños, collina, veïña do mar. No hay quien pueda con la gente marinera, marinera, pescadora. No hay quien pueda por ahora. Si te quieres casar con las chicas de aquí, hay que ir a buscar capital a Madrid, capital a Madrid, así sí, ay, ay, ay. Si te quieres casar con las chicas de aquí, corre Maruxina, irnos a buscar por nosos homiños que veñen do mare, que veñen do mare, que veñen do mare, veñen pola ría. Mira como veñen, cheos de saliña. Corre Maruxina, irnos a buscar por nosos homiños que veñen do mare, que veñen do mare, que veñen do mare, veñen pola ría. Mira como